Unhas novas jornadas de homenaxe a Valle Inclán van ter lugar na Pobra a partir do vindeiro 23 de outubro. Esta 21ª edición foi presentada esta mañá no Museo Pobrense, que leva o nome do escritor. Ramón María del Valle Inclán vai a contar cun novo homenaxe na Pobra do Caramiñal. As xornadas na súa honra van a dar comezo a partir do día 23 deste mesmo mes, cunha obra de teatro escolar que terá lugar no Teatro Elma. Ademais de representación teatrais, haberá actividades de todo tipo, como eventos musicais, esceas representativas, ponencias e mesmo unha ofrenda cívica. Esta 21ª edición estenderase até o 30 de novembro, sendo esta unha das novidades deste ano. Esta mañá o Museo Valle Inclán acolleu a presentación destas xornadas. Nela comezou intervindo a concelleira de Cultura Patricia Lojo, que puxo en valor a importancia deste evento non só para a Vila da Pobra, senón tamén para o ámbito galego. Destacou igualmente a ampla programación que se vai a realizar ao longo destes 2 meses. Dentro destas xornadas temos un amplio programa de actos que comenzan con obras teatrais, tanto para escolares como para adultos, temos concertos, temos exposicións, temos ponencias, o sea que creo que é unha amplia programación. E temos en especial este ano unha ofrenda floral que se vai facer nos xardíns de Valle Inclán gracias á colaboración de Begoña Franco, que nos vai regalar unha variedade dunha camelia chamada que foi creada en honor ao escritor ilustre de Ramón de Valle Inclán. O director do museo, Antonio González Millán, foi o encargado de facer un repaso breve a esta programación. Salientou que a maioría de actividades desenvolveránse no fin de semana e que se poderá contar coa presencia de Xaquín del Valle Inclán, descendente do escritor homenaxeado. Dicirvos que estamos en 21 edicións de xornadas. Este ano teñen como novidade que prolongaremos as actividades ao mes de novembro, por lo tanto, temos que ter en conta cando fagamos as axendas de actos que estamos entre o 23 de outubro e o 30 de novembro, é dicir, 2 meses completos, con actividades sobre todo centradas nas fins de semana. Por razóns obvias, estamos entrando xa no inverno e, polo tanto, o que queremos é a maior concurrencia, a maior accesibilidade das actividades para todos os públicos e os mellores días pois son estas fins de semana. Temos teatro escolar, como vedes, farsa italiana de la enamorada del rei, é dicir, unha obra de Ramón del Valle Inclán adaptada ao galego e adaptada para escolares por Cachirulo Teatro. Temos que agradecer a colaboración de Cachirulo Teatro porque todos os anos nos fai unha adaptación dunha obra de Valle Inclán, sempre dentro dese carácter infantil e juvenil. Temos presentación de varias publicacións, como unha traducción dun autor latino ao galego, estou dicindo ao Xéneca, con a traducción de María Isabel Santos Dávila, unha colaboración da entidade de Barbantia. Temos concertos, como este concerto que nos empeza con interrogante, onde vai o mar, a presentación do disco de Baraúnda, un grupo sobradamente coñecido en Galicia, e que nos pedimos, por suposto, xa que estamos nas xornadas de homenaxe a Valle Inclán, un guiño tamén ao autor. Esa é a novedade dentro da presentación deste disco, non está no disco, é a novedade que se prepara a propósito para a Pobra do Caramiñal. Nos 100 anos, a Divinas Palabras, vai haber referencias a este libro de Ramón del Valle Inclán, cos intérpretes que constan en cartel. A esta rolda de prensa asistiu tamén o director xeral de Políticas Culturais, Anxo Lorenzo Suárez, encargado de felicitar o Concello polas actividades culturais programadas e ser o epicentro valleinclaniano. Quero felicitalos pola programación deste ano, evidentemente ten a nosa colaboración, como teñen sempre as programacións que teñen que ver con Ramón María de Valle Inclán, unha das figuras fundamentais da nosa historia cultural, da literatura en Galicia, e sendo, ademais, a Pobra do Caramiñal un dos epicentros do universo valleinclaniano, biográfico, familiar, tamén da súa produción intelectual e literaria. Entón, estou enormemente encantado de que o Concello continúe un ano máis impulsando esta programación, este ciclo alrededor de estas xornadas alrededor de Valle Inclán, que van xa pola 21ª edición, pola 21ª, e ademais que se estenden, porque case sempre estaban enfocadas no tempo no mes de outubro, e, este ano esténdense xa tamén para cara ao mes de novembro, outubro-novembro, co cal sempre unha moi boa noticia. Tamén quero aproveitar, xa que estou na miña breve intervención en modo felicitación, cando non toca felicitación tamén, pero nesta felicitación, este ciclo tamén recoñecemento a Victoriano García Martí, ese ciclo que